Olla a rúa de atrás, ollo chan, ollo mar. Non é o mesmo que haxa nunha cidade como Vigo un alcalde nacionalista ou non. Non é o mesmo, porque un alcalde nacionalista dende o primeiro día estará, como eu farei, reivindicando, exixindo do goberno da Xunta políticas reais de emprego. E non nos calaremos tampouco diante da inacción de un goberno do Estado. Queremos que nos deixen traballar, queremos que nos deixen producir, e o que está facendo o Partido Popular é facer que traballen, que produzcan as empresas de fora e as empresas dos seus amigos e amigas. O Bloque Nacionalista Galego presenta un plan de emprego municipal e o primeiro que imos facer o día seguinte de tomar posesión dende a alcaldía. Reunir a todos os recursos, a todos os técnicos municipais, en colaboración cos axentes sociais desta cidade, cos sindicatos, cos representantes dos traballadores e traballadoras, e poñer en marcha un verdadeiro plan de emprego municipal. E temos cifras concretas, 2.500 postos de traballos directos en 2 anos, incluindo tamén un plan de emprego xuvenís. Sabemos como se fai.